O Concello de Pontevedra encara a reforma integral da Praza de Barcelos. A intención é comezar as obras despois do verán cunha primeira fase que arrancará co acondicionamento do vial perimetral. É mágoa que non poidamos manter ese lastro porque é un pavimento histórico en Pontevedra. É mágoa. Pero o tempo avanza e é moito máis importante lograr unha accesibilidade universal. Ese pavimento para as persoas que van en cadeira de rodas é un espanto, é unha tortura. En concreto, actuarase dende a entrada á praza por Perfecto Feijóo ata a saída pola Rúa Rouco. Contará cun investimento de 1,75 millóns de euros. Deles, 176.000 destinaránse ao traslado e soterramento do transformador de Fenosa, que se atopa nos terreos do Colexio de Barcelos. Pasa para unha zona da Praza de Barcelos que queda en fronte do colexio, porque hai que seguir dando servizo a todo aquel barrio e ao colexio incluído, que está aproximadamente en fronte do colexio. Dadesvos conta que hai unha especie de parterre ali con unhas árbores, pois diante desa zona. A Comunidade Educativa de Barcelos tamén deberá achegar ideas para remodelar o espazo da praza que se emprega como patio para o recreo do alumnado. A obra contempla tamén a renovación dos servizos soterrados da zona e, segundo os cálculos do Goberno, podería prolongarse durante un ano.